Lle queda máis que marchar, non lle queda máis que marchar e asumir o que non é posible e chorar polo que xa non pode chorar e finxir que non é real un mal soño e nada máis, e imaxinar un día perpetuo de cando non se sabía o que ía pasar. Ela quería unha vida normal, con problemas, pero algo normal. E chegou o peor dos futuros e tomou a mellor decisión. Non lle queda máis que marchar, non lle queda máis que marchar e asumir o que non é posible e chorar polo que xa non pode chorar. Xunto a tantos saíron alí ao exilio sen mirar atrás. Aquel barco ateigado de xente era o triste principio da solución. E con todo o que ela tiña pasado, mirou aos fillos e pensou pra sí: malditos sexan os asasinos e bendito o voso porvir. Non lle queda máis que marchar, non lle queda máis que marchar. Quizáis nuns anos poidan volver, aínda que volver para que? Mellor vivir nun mundo distinto e pedir que a memoria non sexa cruel. Pero a memoria é cousa obstinada, de memoria estamos feitos ao final, e cada quen fai as súas contas, e hai prezos que ninguén debería pagar. Non lle.